Si fixen todo ben, hola, que tal? Moi boa tarde. A ver si os duendes se portaron ben esta semana, que me enseñaron como tiña que facer, que, bueno, fun eu. O sea, os duendes non é que se portaran mal, é que fun eu que anduven aí a fedellar, cando me puse nerviosa aquel día, e diño un pitoco que non debería, e entón, pois, eso, que deixou deixín de poder emitir en directo eu. Bueno, que tal? Por onde anda a xente? Que eu ainda non estou vendo a xente. A ver, aquí teño bloqueados os chismes aquí, como sempre. Ahora vamos. Ahora sí. Ahora sí. Hola, que tal, María Dolores, Lobato, que tal? Que tal, Beli, Mariño? Moi boas tardes. Tocalla, Ana Filgueira, que tal? Ana Filgueira, tocalla. Hola, Marisa Souto. Marisa ou Marisé? É porque che chamo sempre Marisé? María Souto. Creo que che chamo Marisé, pois non sei por que é. Moi boa tarde desde Banqueiro. Que tal? Moi boa tarde, querida Marita. Que tal está o tempo por Banqueiros? Estuvo un día genial, non? Hola, María, moi boa tarde. Esperade que está pasando a xente, deixádeme darlle a benvida á xente que está chegando aínda agora. Hola, Nusca, gracias por lo de mi amiga en Portugal. Que... vale, xa che pasaron o mensaje. Bueno, pois nada, Cris, non foi nada, a verdad que mandar un saludo non é unha cousa do outro mundo, pero se che fixo ilusión, pois está genial. Como nos di Cris, fun o primeiro me gusta, así me gusta, María Souto. Tamén che vou dicir que foste a primeira que lle dixen así me gusta, porque son de 52 personas, das a 7 me gustas. Esa sabedes que así non é. Isto non vai así. Vos tendes que dar ao me gusta. Iso. Hola, que tal, Luzca? A toda a comunidade, dinos Monse Otero, con fiesta, como se isto fora unha festa, Dios mío, chegou por fin o domingo ás 8 da tarde, e xa estamos aquí na comunidade da Chousela. Hola, Luzca, que tal? Moi ben, Belén Vázquez, moi ben. A ver se me sale ben. A mí nunca me salen ben estes corazóns. Bueno, mira, nin tan mal. Quedoume logradiño, non? Mira, ves? Bueno, un pouco ronco dollo dun lado, pero non está mal. Entro para darle a like, Lador, e despois marchas ou que? Está moi ben, porque, a ver, xa hai 34 likes, pero debería de haber máis. Hola, menudo día hoxe. Ela, por que, Elena? A onde foches? Contanos que pasou. Porque, hola, que tal? Por Porto do Son. É unha pregunta. A ver, Mar López, tens que poñer as interrogacións, porque parece que nos estás dicindo, hola, que tal por Porto do Son? O sea, saludo vos desde o Porto do Son porque estou por aquí paseando, pero supoño que me preguntas que tal onte no Porto do Son. Agora vos conto. Hola, aquí estou, Nusca, veciños. Tengo que regar e despois te veo. Vale. Aquí está tamén me gusta. Vale, Divi, vai regar? Esperámosche aquí. Eu ainda non fun regar. Debería de ir, pero ainda vou despois a tempo cando acabo o directo. Moi boa tarde dende Vigo. Hoxe pasín por Vigo 2 veces. Para ir para lá e para vir para cá. Así que tuven por Vigo. Hola, Nusca, desde Cuntis, un bico a todo o mundo. Bernarda Pampín está os generosa, mandan bicos para todo o mundo. Mira que ainda somos unha chea de xente, que somos 85 personas, e 43 me gusta. Dadelle ao me gusta, veña. As que estades aquí, dadelle ao me gusta, que eu sei que ainda non empezaron a entrar as lesmas e os caracoles, e cando entren xa sei que vai haber máis xente que é da que quere realmente estar. Así que idelle dando ao me gusta as que estades aquí. Hoxe teño que facer eu a primeira pregunta. María Souto faina con interrogacións, porque a primeira xa fixo Mar López e fixo sin interrogacións. Hola, Nusquiña, desde Burela, para todo o chat, moi boa tarde. Nos manda Xusa Rilo. Hola, dende Gondomar, Yolanda, que tal? Dende Suño, Mari, aquí ao lado, a nada, a 2 pasos.
Desde Asturias, María Estrella López, que tal, María Estrella? Que tal por Asturias? Que gana teño de volver a Asturias, sempre teño gana de volver a Asturias, gústame moito. Hola, aquí estoy. Nusca, veciños, tengo que regar... está Solín. Bueno, que gusto verte e veros, comunidade. Que guai! Eu desde a estrada, sí, Sasa, me imaginaba. Fina Fernández desde Arsúa, dos millores quesos do mundo, pa min, os auténticos quesos eses de boliña que cando lle faz un corte desfanse todos e botan para fora así o quesiño de orcho. Eses a mí gustame moito. Bueno, pois vamos a contar. Temos chismorreo, veña, vamos ao chismorreo. Mentres María Souto non faga a súa primeira pregunta, que dis que era ela a que facía a primeira pregunta, pois, mentres non me enfría a manzanilla, porque está o día moi quente, pero a min a manzanilla gústame igual. O meu like sempre ojalá poidera poñer 5. Non se pode, non se pode, Susa. O que podes facer, se queres dar un paso máis, é compartilo nas historias túas ou así. Daslle a compartir e aparecelle a túa xente como Nusca está emitiendo en directo, vente a ver el directo de Nusca Chousa. Entón, pois, sería máis xente para vir. Eso sí que o podedes facer, todo o mundo, darlle a compartir en algún sitio da pantalla, ten que haber unha flechiña que dá a compartir e podedelo compartir con quen queirades para que entren, para que veñan. É como se lle derades unha invitación ou unha entrada para que viñaran aquí ao canal. Desde Sarria, carai, Chus Varela, moi boa tarde. Hola, rapaza, moi boas tardes. Esperanza González, moi boa tarde. Hola, desde Sevilla. Que calor. Ai, María del Mar, ten moito calor en Sevilla. Bueno, direi que aquí nós tamén temos bastante calor. Que me comunican? Esperade que teño comunicación. Vale. Bueno, pois vale. Veña, chao. Pois a flecha está arriba nos puntiños. Sabes que pasa, Elena? Que non para todo o mundo está a flecha no mesmo lado, porque se miras o directo desde un teléfono, a pantalla máis pequena reorganízase de outra maneira. Se o miras desde unha tablet, ao mellor é cando está na parte de arriba, ou nun ordenador, pero ao mellor nunha televisión ou así hai que abrir un menú, ou un submenú, entón non está tan fácil de encontrar. Agora que eu penso, botinlle antes crema aos labios, porque me arden. Bueno, pois, primeiro o que me preguntou Mar, porque que tal non son? Onte fun a facer un contacontos. Temos cans que arrabean porque van pasear. E cando van pasear poñense nerviosísimos, hasta que lle abres o portal e salen como a flechas. Pois non quedan tranquilos, dan... Bueno, pois eso, que onte fun no Son, no Porto do Son, hubo como unha feira de artesanía, de obradoiros e de música en directo e así, e eu fun a contar un conto e a facer unha animación de rúa, o sea, unha animación de calle. Fun vestida de elfo e pasino pipa, porque cheguín ali e dixo eu, mima, pois non vai haber xente ninguna, porque había moi pouquiña xente, pero non, a xente chegou puntual, foi chegando, e a verdad que se xuntou un montón de xente. Claro, a ver, cando fas unha animación na calle, ou un contacontos na calle ou así, non é o mismo que cando vas contar un conto a un colegio, non? Eu vou contar contos a colegios ou a unha biblioteca ou así, como que os nenos e as nenas que van a escoitar, ou os adultos, ou quen veña a escoitar, están como sentados e predispostos a escoitar, non? O sea, que é un público cautivo, é un público que está ali para escoitar un conto, pero non pasa o mismo na calle, porque ti vas facer un contacontos á calle e pode ser que che escoiten atentamente, ou pois non sei, a mitad
do público que tes en diante, e a outra mitad está pois falando de que tal lle van os pimentos, que tal os tomates, que mañan van a ir á playa, que domingo van comer a non sei donde, que se lle miraron o vestido para a primeira comunión á rapaz. Cada un está ao seu rollo, non é o mismo. Entón, cando das unha animación na calle, tes que ir como ca idea de ir improvisar. De improvisar, ademais, no momento, e de ir, teñome que ir adaptando o sea, a predisposición que teña a xente que teño ali nese momento a participar, a facer partícipe ao público do que eu quero logo, non? De unha animación. Entonces eu, cando vou facer contacontos á calle, sempre levo preparadas, pois, outras cousas, porque xa sei que o do contacontos non funciona, porque hai moitos estímulos exteriores e a xente está, pois, tomando algo, outros están ali falando, outros que chegan e, ai, chegaste, está, que pode ser que non che fagan nin puñetero caso. Entón, aí hai que sacar o plan B, e o plan C. Bueno, foi o que pasou onte. Tuven que sacar a artillería pesada, que sempre é música con coreografías que dirija eu, non? Entón, dirijo as coreografías, invito ya a xente a vir, a xente maior, en principio, non se anima nunca a vir, a entrar nunha animación, porque dá vergonza, non? Temos ese sentido do ridículo tan desarrollado que ben o podíamos deixar na casa, pero non o facemos. E temos o sentido do ridículo tan desarrollado que hasta que salan a pista improvisada, polo menos 10 ou 12 persoas maiores, adultas e responsables, as outras non se atreven nin a pestañear, están así quietas, hasta miran para outro lado, como dicindo, e non che fan caso, porque teñen vergonza. Pero a verdade é que pasalo ben, cantar e bailar gustanos a todo o mundo. Entón, pois, eso, cando empeza a xente a mirar para outro lado, como dicindo, comigo non vai, entón eu teño sempre a arma de dicirlle aos pequenos e ás pequenas, vinde aquí, que ahora que non nos escoite ninguén, con micro posto, que non nos escoite ninguén, ides a ir buscar a un adulto responsable e traérdelo a rastro da man pa aquí, porque agora hai que bailar cos adultos responsables. Entón, os rapaciños e rapaciñas, nese xogo gustalle entrar moitísimo. Entón, de primeiras, hai moitos adultos responsables e serios, enteiros así, que tal, que lle din que non. Pero hai outra pequena minoría que se derriten, que non son capaces de dicirlle que non ao rapaz ou a rapaza. Normalmente porque cada neno e cada nena vai buscar a súa nai, a seu pai, ou a seu tío, a súa tía, ou a seu sobrinho, que xa é un chavalón ou unha chavala, pero hai nos que ir a buscar as rastas para aquela. Entón, pois, aí é cando empezan a vir os adultos, e cando xa os teño na pista de baile pensando que teñen que facer algo moi difícil, pois pido a canción que traio preparada e normalmente bailamos Tengo unha vaca lechera, non é unha vaca cualquiera. Entón aí xa a xente xa se desmelena porque, claro, danse conta, pois non era unha das difíciles, sabes? Tampouco non foi para tanto. Entonces aí despois lle meto outras cancións así para bailar en equipo, todos xuntos, e a verdade que se animou moitísimo a xente, pasámoslo moi ben. E nada, outra novedade, ya compartí, moi bien, moitísimas gracias, Mar. E outra novedade é que hoxe fun a Portugal, por iso pasín por Vigo 2 veces, para ir para lá e para vir para cá, e parín a tomar algo, indo para lá e vindo para cá. Bueno, para lá parín en Tui, pero depois para vir para cá, pois paramos ali. Fun comprar plantas. Dios, que mande suculentas había en Portugal. Volvíme loca, Dios mío, tantas truxe, sin a traer. Non vos lo perdades, porque encontríme máis seguidores e seguidoras en Portugal das que me encontro, non sei, por aquí, cando vou por aquí cerca, aquí en España, a calquera outro mercadillo ou a calquera un sitio ou así. Pois encontríme máis seguidores en Portugal. Hasta unha que lle estaba comprando as suculentas, estaba dicindo, estas a como son, estas a como son, esta a como é, porque lle tiña o precio posto. E dime ela, queda así mirando e di,
Mas você é que faz os vídeos, não é? Mas não é? É o vídeo assim, me parecia. Eu falei, ai, pois era. Así que vin moi contenta porque encontrei un montón de xente que me quería ver, alá, en Portugal. Bueno, eu xa sei que queredes que empece a axudarvos cas vosas consultas, así que vou empezar a intentar axudarvos cas vosas hortiñas ou co que me preguntedes. A ver, vamos alá. Pilar Vázquez desde Madrid, encantada de saludarche, Pilar. Chus Varela desde Sarria, moi boa tarde. Hola rapaza, boas tardes, dinos Esperanza, desde Sevilla, calor. Bueno, isto só estábamos lendo. Bueno, este mensaje tan bonito que me escribeu Monse Otero, que está cheo de paxariños, margaritas, bueno, pampillos, lle chamamos nós aquí, que non sabía que existía ese emoticono. O emoticono ese aquí é moi común agora, hai pampillos por todo, non? Nusca teño o tomillo precioso, está enorme e ten moitas flores. Podo podala se está así de bonita? É que teño que dicirvos algo precioso. Teño 2 nidos. Que guai! E xa teñen crías. Ai, que guai, Monse, pois sí que é maravilloso. Encantaríame que unhas golondrinas... Góndolas son golondrinas? Ai, que raro que aniden tan abaixo, porque o tomillo é máis ben baixo. Bueno, mira unha cousa. Por que queres podala? A ver, cando unha planta está esplendorosa e ten as flores bonitísimas, disfrútase delas, as reséndeas, miras cada día, sácalle fotos e mándanolas, enséñanolas, deixa que os insectos polinizadores disfruten tamén dela, e xa que tes 2 iniños de golondrina, pa que a vas a podar? Pódase no inverno, cando se poña fea, alá en outubro ou noviembre, o tomillo vai a como quedar resajado no inverno, e incluso che aconsello, bueno, aconsello vos a todo o mundo, se tendes unha planta de tomillo, o limonero é como un pouco máis rebelde, non? E estira un pouco máis as súas ramas, pero o tomillo normal suele facer unha mata redonda perfecta, ben feitiña, e cheiña de flores como violeta pequeniñas. Agora neste tempo están esplendorosas. Pero despois, cando acabe de botar a flor para lá en outubro ou así, ou en noviembre, antes de que empecen a vir as heladas, recoméndovos levantar a planta, sacudirlle ben a raíz, porque vai a ter moitísima raíz. O tomillo é unha planta que enraíza moito e bota raíces primarias e secundarias e fai como unha especie de frejona de raíces, un montón. E o que podedes facer é separala, o sea, sacar o tomillo, os cachiños máis gordiños, e separala e facer como se foran novos ramilletes para a primavera, facer novos ramilletes e así podedela duplicar, o sea, triplicar, o sea, podedela reproducir, pero non por esqueje, porque o tomillo por esqueje non o fai ben, o sea, así como a planta é tan grande, aínda que vos dea moita pena, porque o tomillo vai a pasar unha cousa como a lavanda, se non a vas podando cada ano vai a ter unha parte moi leñosa, fea, e sempre vai a estar a parte bonita na parte de arriba. Entonces, levantamos o tomillo, cortámoslo, hai que deixar un cacho, aínda que sea leñoso, e separámoslo en ramilletes e podémoslo ir separando e ir plantando para que vaya enraizando. Como se gardan os guisantes para o ano? Deixo na vaina? No, Ricardo, mira. Casualmente, unha cousa son os fabóns, supoño que sabedes o que son os fabóns. Esta era unha vaina verde, que dentro ten as súas fabas son verdes e cómense de color verde. Os fabóns, eu aconsello vos gardalos así, é a mellor maneira de conservalos. Poñédelos a secar, as millores vainas que teñades, poñédelas así a secar e deixádelas así. Eu suelas deixar hasta, o sea, agora, collinas agora en maio
ou así, a finales de maio, debeu de ser cando arrancamos a todas as plantas, e as máis bonitas que lle quedan á planta, gordas que xa non valen para comer, son as que deixo así, a secar, como a madeira, están super genial. E de momento ainda non están secas de todo, porque mirade, isto é un fabón, e sabedes que é color como verde pálido super clariño. Bueno, cando o fabón está ben seco e ben deshidratado, é color madeira, o sea, como o meu sofá, así. Entón, aínda lle faltan uns meses para acabar de secar ben. Non lle hai que facer nada, só telos non en unha bolsa, nin de papel, nin de nada. Así, pousados en donde non vos molesten e que estea ben aireado. Eu recomendo vos telos á vista, o sea, eu teños aquí na cociña, nunha esquina ali, porque os quero ver. Non vai a ser que os jardedes en un sitio onde non os vedes diariamente e resulta que, polo que sea, porque os collestedes moi húmedos, porque estaban moi xuntos e empezaron como a facer un prefermento, empezaron a fermentar e colleron aquí moho. Si collen moho, malógranse as semillas. Entón, se é mellor deixalas así, é á vista donde as vexades ben que van secando ben, o sea, isto quedan como a madeira, duras, pero ainda non están secas. E outra cousa, isto gardo sempre na vaina, sempre, así, na vaina. Estos son tirabeques, pero dame igual, porque po caso que pregunta Manuel, Ricardo Amoedo, pregunta se os guisantes se gardan na vaina. Si os colles cando a vaina xa está tirando a amarilla clariña, ou que xa é casi blanca, só os podes desbullar, o sea, sacalos da vaina e gardalos en unha bolsa que non sea estanca de todo, o sea, esta bolsiña ten como uns buratiños aquí abaixo, aquí e aquí, e se non, faslle ti os buratos, e se non, en sobres de papel, que sería o máis, o ideal, e se non, en cacharros de cristal. Estes cacharros das especies son geniales para gardar sementes, para min, porque son fáciles de ver, ves ben o que hai, quedan ben así gardados, o sea, en cacharros deses. E unha vez que están así, Ricardo e compañía, os que estamos aquí todos tamén, si tendes medo a que teñan jurujullo, que en castellano se chama gorgojo, que é un tipo de insecto, que é unha polilla, que pon os ovos normalmente nas vainas e entran para dentro. E se collen gorgojo ou jurujullo, é un problema porque unha que pode dañar a semente, que posiblemente vos nasa tamén, pero ollo, non sementedes nunca plantas que teñan as sementes que teñan furadiños de jurujullo, porque ides a sementar tamén o jurujullo na horta e ides a ter un problema cada ano moito máis grave, hasta que non seades capaces a plantar ningún tipo de cereal, nin deste tipo de chícharos, nin de fagóns, nin de nada, porque ides a ter unha invasión. Entón, se queremos evitar o gorgojo ou o jurujullo, tanto así en estes cacharros que son das especies, que están genial, porque ademais é un cristal bastante duro, poden ir ao congelador, como en estas bolsas, loco. Pero, bueno, esta bolsa non é apta para congelar. O que vai a facer é que o plástico se vai a degradar co frío e vai a romper unha caca, unha basura, porque depois ao mellor rompevos e caivos por todo o congelador. Pero este tipo de cristal que teñen as especies é un cristal bastante duro. Eu uso unha para gardar algún tipo de semente, como as xudías, por exemplo, amarillas e verdes, gardos así, en cacharriños destes. E despois sacoas, pois non sei, cando as vai a plantar en febreiro ou en marzo, e sacoas do congelador. Pero nestes é no que eu gardo sempre o kéfir, no congelador, que, por certo, teño vos que facer un vídeo de como conservar o kéfir para cando vos vallades de vacacións e non teñades, non sepades que facer con el, non? Que se pode congelar ou gardar na nevera, pero, bueno, non é difícil, pero hai cousas que hai que saber, e entón, pois, eso, que teño vos que facer o vídeo.
Eso, en estes cacharriños poden ir ao congelador, Ricardo, e deixalos no congelador o tempo que faga falta, 1 ano ou 2 anos, non ten por que ser dun ano para outro. As sementes ben congeladas, e este cristal aguanta bastante ben, poden xa contar congeladas pois 4 ou 5 anos, e pois nasen tamén, que non teñen problema ningún. Podo poñer un galán de noite nun patio, orientación sur, que lle dá o sol toda a tarde? Gracias. Mira, Ana, podes poñer un galán de noite donde queiras e donde che dea a gana. O galán de noite dá igual que lle dea o sol que non lle dea o sol, o sea, porque eu teño a pleno sol e non sei dicirche se está máis bonito o que está máis á sombra que o que está ao sol. O sea, o sol non é unha cousa que vai a definir que o teu galán de noite se son unha planta grandísima, bonita, preciosa e que bote unhas flores olorosas agora no verán que che inunden o patio. O único que tens que ter cuidado é que o galán de noite non soporta o frío. Iso sí que non o leva moi ben. É máis, hai que ter en conta, por exemplo, o galán de noite é moi propenso a coller pulgón, sobre todo antes de empezar a botar as flores. Agora mesmo pode empezar a coller pulgón. E o malo do pulgón é que suben as formigas e, bueno, entre todos inundanche a planta totalmente. Hola, Nusca, Mila, desde Ponteareas. Podesme falar da planta de Naxi? Naxi, me imagino. Graciñas, bicos mil. Pois sí, claro, María Otero, mira, o Naxi, voulle a dicir para o resto da xente que non sepa o que é, chámase tamén masán pera. É un tipo de frutal igual que un masanceiro ou que un peral. O sea, ten a mesma envergadura, ten o mesmo tamaño, ten a mesma maneira de crecer, de podar e de coidar. O naxi é un tipo de fruta, a ver, é como se fora unha masán, pero ten tanta agua como unha naranxa e, sin embargo, a súa textura a hora de morder é como se fora dunha pera conferencia. Blanda, logo, non é unha desas peras que tal, non, é como unha pera con a textura na boca, pero cando a mordes está tan chea de agua que é unha pasada, o sea, como se morderas e comeras unha naranxa así, a bocados, porque che cae a agua por todo, é moi acuosa. E que eu sepa, hai 2 tipos, unha parecese máis a unha masán golden, cando está verde, e outra, o aspecto dela por fora, é máis como unha masán tabardilla, que é como castaña, non? Pois sí que eu sepa eses 2 tipos, pero, bueno, xa sabedes que vivimos nun mundo no que os experimentos están á orden do día, e estou segura que hai pois moitas máis cousas hibridadas que tal. O sea, recomendo vos o naxi totalmente, como plantalo, que coidados necesita, os mismos exactamente que unha masanceira e que un peral, os mismos, ao mesmo tipo de poda, os mesmos tipos de coidado, os mesmos tipos de abono, de fertilizantes e de regar e de todo, o sea, está que é unha pasada. Lorena está a facer o champán de Songueiro, home, moi ben, entón só imos a probar, non, Lore? Xa fermentou? Xa tes a fermentar ou... Nieves está na horta e doulle o like escoitando, o sea, debe de ter, pois mándoche un saludo, che me dá un saludo, e rega ben na horta. Buenas tardes desde Asturias, aunque sin sol. Non quentou o sol en Asturias hoxe? Bueno, aquí quentou o sol, pero, bueno, eu fun a Portugal e en Portugal non quentaba, queimaba o sol, Dios mío. Alá en Portugal era unha barbaridade, e todo o camiño, pois estuvo tamén así, moi soleado. Todo o camiño a taxa chula. Que me regalou un mar. Lo tengo en maceta grande. Alicia, buenas tardes desde Asturias, aunque sin sol. Una pregunta, tengo un limonero que dejó de echar flores aunque tiene muchas hojitas nuevas. ¿Qué puede ser? Lo tengo en una maceta grande. A ver, o limoeiro non é un dos frutales que se vai a dar genial nunha maceta, por moi grande que sea. Nunha maceta están como máis cosificados e máis condicionados ao tipo de sustrato,
a cantidad de terra, o sea, chegan que as súas raíces expándenas bastante, un limoeiro, o sea, como calquera outro frutal, expande as súas raíces bastante. Vai a chegar á maceta e vai a ter que girar a raíz, facer así, e empezar a facer espirilación, o sea, espirilar é darlle a volta á maceta, tal. Non é unha das millores, pero bueno, se non é ainda moi grande, non tiña por que deixar de botar, dejou de echar flores. A ver, un limoeiro tampouco non está sempre a botar flores. Xa tiña que telas botado desde fai un mes polo menos, e agora teñenlle que caer moitas das flores, porque tanto o limoeiro como o naranxeiro, como a lima, o mandarineiro, todos os cítricos, botan como, non sei, 70 veces máis flores das que son capaces a levar a bo término, como fruta. Entón, botan moita flor e, chegado un momento, tírana, teñen que tirar con ela, porque son demasiadas flores, entón non vos preocupedes porque caen moitas. E despois, isto hai un mes, pero ahora mesmo xa tiñan que estar caendo os pétalos todos, tendes que ter os limoeiros e os naranxeiros, cos pétalos todos no chan, ademais queda bonitísimo, cando cortas a erva e empezan a caer os pétalos ás flores, pero é que é un proceso normal. Cando unha flor se poliniza, o que é os pétalos deixan de ter o seu significado, que era servir de atrayente para polinizadores. Bueno, non todos os pétalos, pero a maioría deles son de colores vistosos e bonitos e brillantes e así, para atraer insectos, axudándose tamén do olor, porque hai plantas que non teñen unhas flores moi... Mira, o que nos falaba a nosa amiga do galán de noite, non sei se o conocedes, é algo que vos recomendo porque é unha pasada, é como un arbusto, podes podalo e podes controlar o seu crecimento para que faga como se fora un arbolito, pero o seu estado natural é ser arbusto. É parecido a un correeiro, empeza a botar como corres, hibrida pos lados, fai como bifurcacións e iso pois bota tal. Quero dicir que arma bastante. Se ten espacio e lle vai ben, pois pode chegar a medir ben uns máis de 4 metros de altura, 5 ou 6 ben, e ten unha envergadura bastante grande, pero bueno, que é moi fácil de podar, se non tendes espacio, recomendo volo igualmente. É un tipo de arbusto que as súas flores son chiquitinas, mira, como a punta deste dedo, así, super pequeniñas. Entonces, como non é moi agraciado o prove para atraer insectos cas flores, e como non quere que o veña polinizar calquera tipo de insecto, o que fai é soltar o seu olor solo pola noite. Tamén se chama dama de noche, pero bueno, o seu nombre normal é galán de noite, galán de noche, e chámase galán de noite ou dama de noite porque ten un aroma tan intenso e tan fuerte a perfume, porque non é huele a flores, non, huele a perfume, como un perfume destes caros, que son franceses, ou de la Roi, é así, pois a resende así. Solo, exclusivamente solo a resende a partir das 7:30, 8 da tarde. De 8 da tarde a 2, 3 da mañán ou 4 da mañán é o único momento do día no que resende o galán de noite. O resto do día ti vaste ali onde o galán e colles a flor, bueno, a ver, se faz así un pouquiño sí que che resende, pero non desprende aroma. O aroma desprende o solo pola noite. É que é un tipo de arbusto que dis ti, Dios, que sabe a naturaleza, Dios mío. Pois eso, estaba falando, das follas do limoeiro, que teñen que caer, pero é que neste momento o limoeiro non é que estea botando flor continuamente, como nos di Alicia, non? Que está preocupada porque lle deixou de botar flor o limoeiro. O limoeiro non bota flor todo o ano, bota flor en xaneiro, febreiro, marzo, dependendo da vosa zona, claro, e despois en abril, maio empeza a tirar a inmensa maioría das flores
e xa neste mes, en junio, xa ten os frutos cuajados. Entón, o que fan é caer os pétalos, só os pétalos, e quedan no árbol as frutiñas, pero se te fijas, xa están as frutiñas pequeniñas como garbanzos, pois xa están agora así, xa están as frutas como garbanzitos. Entón, claro, non poden ter flores todo o ano. Ai, Dios mío, que me... A ver, hai unha lesma, non? A ver, hola... Desde Suiza, Carlos Piñeiro. Carlos Piñeiro ten un apellido gallego, Que alegría ver a alguén con tanta ilusión por lo que cuenta, Dios mío, pese a non entender un carajo. Ai, Sir Crema, señor, SR Crema, me agradaría que te quedases. Voy a intentar de vez en cuando hablarte en castellano, para que entiendas algo máis que un carajo. E entonces, pois eso. Un abrazo dende a Illa de Madeira, en Portugal. Nunca fun a Madeira, morro ca gana de ir a Madeira, pero aínda non... A ver, por onde anda a lesma? Eu tamén estou na horta, estamos no primeiro día, xa veremos como vai. Oi, Lorena, bueno, pois estamos no primeiro día, esperemos que antes de martes ou miércoles estea fermentado e que xa o podas embotellar. Hola, Nusca. Lorena, pois vas a estar encantada porque está buenísimo. Diche Susa, claro que está buísimo. Hola, Nusca, gracias a ti entereime que se poden aproveitar as plantas de pementos de un ano para outro. Poderías aplicar aos pementos de padrón? Eu normalmente deixábaos morrer co frío, gracias. Non aconsello porque eu, por exemplo, as plantas de pimento que máis me gusta conservar, a ver, si ves que a final de temporada os pimentos os morróns se che aguantan ben, botalle unha tela por riba desta, unha tela térmica de inverno e deixos, que ese si, podelos podar, un pouco, porque senón é moita planta. Pero eu isto de aguantar os pimentos dun ano para outro, recomendo a máis ben para pimentos chile, porque son unhas plantas moi bonitas e que van a estar bonitas durante todo o ano se as tes un pouquiño a resguardo. Home, bajo nieve, non, pero se as tes no invernadero ou se as tes tal, e as vas coidando un pouquiño, aguantanche, o sea, a mí morreron este ano por deixadez, churín por elas. Pero dúas plantas que debían de ter, non sei, pero máis de 12 anos, ben. Eran unhas plantas de... vou vos enseñar tamén. Pois moitas cousas teño para vos enseñar, queixaredesvos. Eran estas plantiñas, ves? Entón, jardinhos pimentiños. Non sei se se ve. A ver, teño que poñer unha cousa negra. Agora sí. Pois estes pimentiños. O sea, que teñen un poder picante que podes flipar. O sea, eu xa os botaba así á tarteira, abrir así unha e botarlle así á tarteira. Poñíame unha tarteira de 5 litros, o sea, non litros, sino comida, potaje, garbanzos, lentejas ou así, xa lle daba un toque picante importante. Por iso me gusta tanto e por iso a teño aquí para volver a replantar. Pero cos pimentos de... Cos pimentos de padrón non o recomendo. Por qué? Porque o pimento de padrón dáse tan ben e crece tan rápido que non é unha cousa que digas, bueno, igual che costa máis traballo manter a planta viva durante o inverno que volvela a plantar outra vez en diciembro ou en enero e xa ter unha planta ben agora en junio, unha planta grande e xeitosa. Non encontro a lesma, bueno, cheguei tarde. Pura dolo, non chegastes tarde, chegastes ben, aínda faltan 20 minutos para estarmos aquí. Agora encontrín a lesma. Agora xa encontrín. Gracias, María, polo de avisar, polo da lesma. Ala, este tamén, fuera. E esta... tamén fuera. Arconcho, chegou a hora de que viñeran as lesmas todas xuntas, Dios mío. Ai, mi madre, que tal estamos? Bueno, pois nada, estaba o patio. O sabujeiro, eu que se lle chaman as flores de San Juan, non creo, Paqui, lo dudo mucho, porque para San Juan as flores de sabujeiro xa están casi rematando.
xa non están tan ben. As flores de sabujeiro poden empezar a vir cando a partir de marzo, pero en un par de meses ou así xa marchan, xa non están tan bonitas e tan frondosas. Ola Nusca, cal é a mellor época para cortarlle a cabeza ao aguacate? Agora debe de ter 3 ou 4 anos e mide 2 metros. Maribel, se só ten 3 ou 4 anos, pódelo cortar en canto che dé a gana, porque con 3 anos ou 4 non ten flores, non ten frutos, non vas a facerlle mal ningún. Se mide de alto, tens que cortar o aguacate, a ver se son capaz. É que tiña que ver unha foto, que sería o mellor, sabes? Porque dar consellos desde o outro lado daqui da pantalla non é algo que sea moi difícil, pero non quero que lle vaya mal ao teu árbol, sabes? É moi fácil dicir faino, que depois che vai mal, pero que eu non quero que che vai mal. Entón, vamos a facer unha cousa. Mira, se o teu árbol ten, cantos ten? 3 ou 4 anos, e mide 2 metros. Non é o mismo que o teu árbol estea así de alto e que as súas ramiñas sean así, que sea un jarabullo dereito para arriba, que entón eu non o cortaría, non lle cortaría a cabeza, que, a ver, canta mierda está entrando, Dios mío. Hola, Claudio, que tal? Claudio Burela. Bueno, pois eso, non é o mismo que o aguacate sea así unha vara delgada e larga que o teu aguacate faja isto. Ti imagínate que o teu aguacate agora xa faja así, que bote para aquí outra rama, e que depois faja isto aquí arriba. A ver se se ve. Se o teu aguacate mide 2 metros, pero ten unha bifurcación importante, que ten 1, 2, 3, 4 ramas, máis ou menos na mesma altura, en unha cancha de 1/4 ou así, e que teña varias ramificacións, é importante, é importantísimo que lle cortes isto daqui. Daqui, se me foi a voz e non oigo nada. Vos escoitádesme, o resto da xente? Ou é só Rosalía? Rosalía, non sei que pasou, que ao mellor fun eu tamén, pero creo que non, porque estuven esmajando lesmas. Sí que se escoita. Bueno, pois entón, Rosalía, tens de quedar ti vos ao me gusta. Gracias, María, máis Perla. Gracias, Ana. Gracias, escoitase, che vale. Bueno, pois eso, se o vosso aguacate daqui a aquí mide 1 metro ou menos, a vara máis larga sigue hasta 2 metros e pico, isto daqui fuera, todo. Tendesvos que quedar con un pau que sea máis ben cortiño, que non vos dé a pena, porque lle ides a favorecer o crecemento, porque o árbol do aguacate é un árbol que pode chegar a medrar, non sei, pero se o deixamos ir, non sei, pero máis de 15 metros ou así, de largo, é que pode ser altísimo, como un eucalipto, pode ser altísimo, e non deberíamos de deixalo, por varios motivos. Unha, porque vai dar os frutos tan altos que non vamos a ser capaces a beneficiarnos de comelos, e outra, porque vai a facer moita madeira para arriba e abaixo non che vai a botar nada. Entón, facerlle isto ao aguacate é o mellor que podedes facer. Ter un aguacate de 1,5 metro e que sea unha vara larga con ramificacións, non vale de nada. Buscade a ramificación máis importante e quitadelle o pau de arriba. En bisel, sempre en bisel. Bisel que significa? Ai, Dios mío, que tanto fa... Non podedes falar vos un pouco? E contar vos algo? Vou beber un pouco, porque estou a falar moito e non bebo nada. Escuchamos perfectamente. Sí, Rosalía, debe de ser o teu teléfono, Vale, así que intenta darlle por aí a vos ou así. Que vos iba a dicir? Que se me foi a pinza.
co corte. Vale, vamos alá co corte. Imaginadvos que este é o pau. Bueno, nunca se corta así dereito. Nunca. Este corte de aquí, non pode ser así dereito. Porque poden posar agua, porque o que sangre vai a quedar aí, e pode facer unha putrefacción, e pode facer unha entrada de hongos que non é nada interesante. Entón, para favorecer a cicatrización, que resbale a agua, que lle resbale a pouca salvia que bote fora ou así, o corte sempre ten que ser así. Así. Vese ben? Bueno, pois os cortes sempre teñen que ser así. De calquera cousa que podedes, sean masanseiras, pereiros ou cortedes unha rama importante, sempre en bisel, sempre cortado como en cuchillo cara abaixo. Si alguén de Asturias me pudiera decir dónde puedo conseguir la planta peramelón, se lo agradecería muchísimo. Alicia, ti, claro, Asturias, en Portugal, hoxe habías a vender, non era algo como raro, era algo que había en moitos puestos. Pero claro, en Portugal. En viveiros, Alicia, quero dicir, ti si vas a un viveiro e lle preguntas e lle dis, mira, estou moi interesada en un pepino melón, ou pepino dulce, ou así. E lle pides que chupida, o sea, o dese viveiro de plantas pode yo encargar o que lle trae as plantas, non? O que o surte, o camión que lle ven traer plantas, e pode che traer para ti. Intento, Alicia, ou non xa o tes, estou segura que donde vives haberá pois varios sitios onde poder ir a comprar plantas, piensos e cousas así. Pois en tiendas agrarias, pregunta si alguén xo pode conseguir. Dice que lle tes moita gana, que consíguenxo, O sea, porque ainda estamos en tempo perfectamente. A verdad que ahora mismo xa está con frutas, flor e fruta, pero non é tan descabellado comprar e encontrar aínda a planta, porque se che digo que en Portugal habías así, todas as que quixeras, había. Entón, claro, ir hasta Portugal, que lle podo sulfatar as patacas para o escarabajo. Ya preguntei en varios. A Rea. Alicia, pois vente de vacacións aquí ainda se pode conseguir, e se non, vaste un día desde Asturias hasta Portugal, pasas ali un par de días que está moi chulo, miras, e traes a planta, porque nos feiróns grandes de Portugal vai a encontrar, e se non, pois eso quedache pendiente para cando veñas, e poidas levala. Estaba que podes sulfatar para as patacas para o escarabajo. Mira, pero xa tes escarabajos, quero entender, porque hai xente que quere sulfatar. Bueno, sulfatar chama, a maioría da xente chamalle sulfatar, botarlle cousas cunha sulfatadora ás plantas. É unha cousa como moi estendida, pero que, bueno, non está moi ben utilizada a palabra, pero eu entendo. Hai xente que lle quere botar algo para o escarabajo da patata sin ter escarabajos nas patatas. E iso non pode ser, porque as patatas, a ver, agora hai algunhas que non, pero normalmente as patacas botan flor, e as flores da pataca, que son solanáceas, son pois imprescindibles agora neste tempo para empezar a atraer mariposas, mariquitas, crisopas, algúns tipos de escarabajos que son bons, que veñen á horta porque lle gustan esas flores. Entón, se non os temos, non temos un problema. Entón, non lle vamos a botar nada. Mellor sería non botar nada. Pero se xa tes escarabajos, só mirei unha larva, concho, rá, pois entón, se só mirastes unha larva, o que tens que facer é chegarte ali e facerlle así. Si podes, porque hai xente que lle dá asco facerlle iso, pero se che dá asco, colles e vas con un caldeiriño e daslle así co dedo para o caldeiriño e botaslle as galiñas, e xa está. Pero, a ver,
natural, si son larvas de escarabajo, porque sabedes que son como color naranja, blandas, parecen cachos de puré de patata pegados por ali, si son esas, si faz unha maceración con allo, maceración, ou unha decocción moi suave. Por que quero dicir isto? Porque, mira, o allo contén ácidos, contén sulfuros, alicina, azufre. O sea, son todo cousas como moi ácidas, non? E vanlle a facer daño a corpos que non teñan como un exoesqueleto por afora. Quero dicir, se xa tes o escarabajo na patata, que xa ten a casca de fora desarrollada, vai a resbalar, non lle vas a facer nada. Pero se son gusanos de corpo blando, o allo vai a afectar porque lle queima a piel. Queima ya máis, é inmediato, non é algo que vou botar agora a ver se lle fai efecto dentro dunha semana. É inmediato. Pero claro, que pasa? Que o allo, todos eses componentes que vos dixen, e sobre todo a alicina, evapórase e dañase, o sea, rompen, é como unha molécula, a alicina é un tipo de molécula que contén o allo, que cando a sometemos a un calor, rompe e deixa de ser efectiva. O sea, non vale de nada facer, porque eu teño escoitado moitas veces, de coller allos machacados, porque iso sí teñen que estar machacados para que solten millor os componentes sulfúricos e a alicina, e botan a ferver en agua. Pero é que a agua rompe as moléculas da alicina e perde a potencia o azufre que ten. Entón, a maceración do allo ten que ser moi suave. Millor sería coller unha cabeza de allos, esmajalos ben, pero cando digo esmajalos é para sacarlle o jugo, porque un allo enteiro non vale de nada, nin comelo, nin botarlle a ningún preparado, porque non vai a soltar o que ten que soltar. Entón, puñedes a quentar agua ou colledes a agua quente do grifo, ollo, do grifo, pero que non teña, como se di, cloro. Se a vosa agua do grifo é clorada, non deberíades de facer ningún tipo de preparado para a horta con agua clorada, porque o cloro, en maior ou menor medida, vai a interferir no preparado que estamos facendo. Sempre, o sea, case é mellor que compredes unha botella de agua para tal fin, para que sea de verdade efectivo. Entón, xa temos os allos machacados, xa temos unha botella de agua que non ten cloro, poñémola a quentar. Quentar non me refiero a facer un té que ferva a agua e despois botámolo en riba do allo, porque podemos perder a potencia da alicina, dos ácidos sulfúricos que ten o allo, do azufre. Entón, esa agua quentiña, botámola 1 litro de agua, unha cabeza de allos grande, ou 2, ben machacados, 1 litro de agua quentiña, e poñémolo aí, tapamos e deixámolo hasta o día seguinte, ben, descansar, aí o allo. E despois, bueno, ao día seguinte podemos bater, podémolo moer, colalo, se vamos a usar un flus para botarlle aos bichos, ten que estar non colado, filtrado. E cando digo filtrado, cando digo filtrar unha cousa, refiérome a unha tela tupida de algodón. Este tipo de tela, que non se ve nada a través dela, pero nada, este tipo de tela de algodón é o que se lle chama un filtrado, filtrala ben, porque despois hai outro tipo de jasas que son como moi transparentes, ou as que se venden para facer os quesos, eso non vale, porque che vai a atascar o flus da sulfatadora ou do que uses. Entón, despois, ao día seguinte, filtramos con unha tela de filtrado e ese litro de allo vai nos aguantar na nevera ben, pois 15 días ou 20, sin problema ningún. Fora da nevera pode chegar a fermentar, porque os microorganismos están aí, e non estaría mal que o deixáramos fermentar, se queremos, se non podemos usar así directamente, pero bueno, o de fermentar un preparado de allo é para outras cousas. Entón, ti despois, dependendo a planta a que lle queres botar o teu preparado de allo,
tes que ir probando, tampouco non vale que eu vos diga unhas cantidades exactas, porque eu non sei como de grande era o allo que vos usástedes, non é o mismo que o allo estea botando o germen que o allo estea tierno, porque vos mismas xa vos tendes que dar conta de que cando colledes un allo que xa ten un gomo de fora, sabes, que xa empeza a botar o germen para fora, ti mordes ese allo, e bueno, a ver, sabe a allo, pero tampouco non é para tanto. Pero ti colles un allo que está tierno, recién sacado da terra, e o mordes, e inmediatamente tes que ir a beber algo ou tal, porque che queda a dormir a lengua co picor que ten, e co ácido que ten, e con toda a lisina que se che pon na garganta, non? Porque pica moito. Bueno, pois, esa potencialidade que notamos nos dous diferentes tipos de allo, un con gomo e outro fresco, é o mismo que vai a pasar cando fagamos o noso preparado. Non é o mismo facelo cunha cabeza de allos que xa está seca, que non ten agüiña, que xa está cos gérmenes e que xa está brotando para sacar raíz, que un allo que está tierno. Entonces, Celia acábanos de chegar. Mañá miren diferido. Bueno, idelle dando ao like. Bueno, está bastante igualado, ainda nin tan mal. Esta semana pasada tiñan... Bueno, a min gústame o que di Marcelina. Marcelina di, para el escarabajo, marchar de caza al atardecer. Para min é o mellor sistema. O sea, eu teñolle medo ás plagas que non vexo, ás plagas que non consigo ver, que son os hongos, os virus, as bacterias, os fungos, todos que lle van a atacar a horta, que eu eses non os vexo, eses son os que me dan medo. Pero realmente unha plaga que podo ver, podo atallala, porque vexo onde está. Podo quitar esas follas máis dañadas, podo metelas nunha bolsa, podo ir coller a recolectar cada día un caldeiriño e podo medir desfasendo deles. Pero bueno, vamos co macerado de allo. Ao día seguinte tes 1 litro de agua de allo, que non está fermentado, aguanta na nevera, ao frío, podes aguantar ben 2 semanas ou 3, nada máis tamén, porque depois colle tal. E ese despois telo que diluir en agua, non podes usalo tal cual, a non ser que sea unha planta fuerte e que sea unha planta que tampouco che importe moito queimarlle un pouco as follas, pero estou me imaginando as patatas tan delicadiñas como teñen as follas, se lle botas o preparado de allo moi potente, pois como que non. Entón, vas a empezar por facer as partes de un 10, o sea, ti colles, non sei, unha botella de 1 litro, bueno, 900 de agua e 100 de preparado de allo, e botaslo. Iso é o máis baixiño. E ao día seguinte, se ves que non che matou os bichos e non lle fixo mal ás patatas, vas subindo. Como se sube? Na mesma botella de 1 litro, esta vez botas 800 de agua, 200 de preparado, ou 700 de agua, 300 de preparado de allo. Ou, sabes, home, nunca chegues a mitad porque é moi fuerte. Pero, bueno, si imagínate que tes un rosal cruñado de pulgón que está perdido. Bueno, pois eu aí botaríalle a mitad de preparado e a mitad de agua. E se non puro, antes de quedar sin o rosal, porque está moi mal, moi cheo de bichos, proba a botarlle puro, incluso. Bueno, as patatas non creo que lle sente moi ben, pero un rosal ou así, pois, pode ser. Este preparado de ajo se puede poner en la alcachofa. Algo no sé, que comió partes de los troncos de la alcachofa cerca de la raíz. Ah, amiga, y había hormigas alrededor. Magda, lo tienes muy fácil. Te vas a la planta de la alcachofa y donde veas que estaba comido, haz así, con un tenedor o con una cucharilla y mira lo que hay. Porque puede ser que veas los bichos y si los ves me dices lo que es. Porque pueden ser muchas cosas. Pero, claro, echar el macerado de ajo en las raíces vas a dañar la planta. Este preparado de ajo solo sería
para las hojas, para algunas partes de la planta de las hojas. Joserra, buenas, no tiene que ver con el tema de árboles y plantas. He visto el vídeo de caldo gallego. Claro que tiene que ver, Joserra, claro que tiene que ver. El cocido lleva habas, lleva patatas, lleva verdura. Está muy relacionado con la huerta. A ver, ¿cuál es la pregunta de Joserra? ¿Qué tipos de chorizos son ahumados, tiernos, curados? Gracias. Mira, es más una cuestión de gustos, pero los tiernos no me gustan ni para la brasa, que normalmente vas a coger chorizos para la barbacoa y te dan los que hicieron ayer. Tiernos, blandos, blandurrios, la carne no tiene aún el sabor que tiene que tener y tal. Me encantan los ahumados porque en mi casa desde muy pequeña hacíamos los chorizos ahumados. O sea, una matanza del cerdo era para aprovechamiento de la carne, para comer carne, y otra matanza era solo exclusivamente para hacer chorizos. O sea, que hacíamos como así, ¿no? Entón, pois que os chorizos se ahumaban con laurel, y ese sabor me quedó en la memoria como de manera perpetua, y a mí me gustan los ahumados curados, para el cocido, para freír, para todo. O sea, Joserra, pero é unha cuestión de gustos, Si a ti te gustan blanditos y con poco sabor o así, pero los más intensos van a ser los más curados, los más ricos siempre. Que é o máis ecológico, o caldo bordolés ou o cobre pos tomates? María, vamos a ter que facer un vídeo explicándovos ben o que é o cobre e que é o caldo bordolés. Porque, a ver, o cobre é un mineral, é un metal pesado que existe na naturaleza de forma natural, non é algo que se faga no laboratorio. No laboratorio que fan é elaboralo para servircho de diferentes maneiras e en diferentes concentracións, que, por certo, son as 9, pero, bueno, vou acabar este tema porque hai moita xente que ten problemas con isto. Entón, o cobre vancho a vender. O máis común, porque hai moitos preparados feitos con cobre no mercado, pero moitísimos, eu non os conozco todos, pero en principio vanche vender oxicloruro de cobre, hidrocloruro de cobre, caldo bordolés ou sulfato de cobre. O sulfato de cobre non se debería de utilizar para meter en agua e aplicalo, porque é fuertísimo. É un metal pesado e quedase na planta. Suele ser moi fitotóxico para as plantas e para o ecosistema e para os microorganismos do chan. Entón, o que se lle chama o sulfato de cobre, o que é o sulfato de cobre, úsase para mezclar con cal. O sea, que o caldo bordolés é unha mezcla de cobre con cal, e os dous mezclados fan o caldo bordolés, que o único que consigue é que sea menos fitotóxico para a planta. Por iso está como acollido en agricultura ecológica. Pero o cobre, o oxicloruro de cobre, ou hidrocloruro, o que non podemos é pasarnos de máis de 4 aplicacións ou 5 durante toda a temporada, sea oxicloruro, sea hidróxido de cobre, sea caldo bordolés. O cobre é cobre, e non é algo que se evapore, non é algo que se degrade na naturaleza, é algo que vai a quedar ali e que se acumula, e acumúlase no chan. E ao acumularse no chan o que faz é intoxicar o suelo de cultivo, que morren os microorganismos, podes contaminar incluso aguas subterráneas, e por iso non se pode utilizar. Pero ningún tipo de cobre, O sea, dá igual que sea o caldo bordolés, que sea o oxicloruro, que hidrocloruro, que sea calquera outro tipo de cobre. O cobre e o azufre, bueno, o azufre aínda menos mal, pero o cobre non se debería de botar máis de 3 ou 4 veces. Entón, por o que podemos cambiar
en vez de usar cobre, oxicloruro de cobre, hidróxido de cobre, caldo bordolés, polo que podemos cambiar. Está ben aplicalo, que non é que sea malísimo, pero non cando a planta xa empeza a ter flores ou cando empeza a ter os frutos, porque despois, nesa época, enchesenos a horta de insectos polinizadores e o cobre non lle fai ben, e o azufre non lle fai ben, entón hai que empezar a usar outro tipo de cousas, e se queredes ter unha horta un pouquiño máis sana, máis ecológica e tratada dunha maneira como con máis respeto para que nos dé uns frutos pois mellores, máis saludables e que nos respeten tamén a nós, deberíamos de empezar a pensar en usar cousas como purins ou extractos de plantas. Hai miles de plantas que poden axudar a curar a outras plantas, como é o caso, por exemplo, da cola de cabalo. Eu teño na miña horta plantada e vouvos a facer un vídeo esta semana de como collela, de cando collela, de como jardala, de como secala, de como usala, de como facer un purín, de como facer un extracto fervendo e como tratar as plantas con cola de cabalo, pero non exclusivamente, o sea, deberíamos de facer tamén, aprender a facer purín de ortigas, de consuelda, de bardana, de fieitos, non sei, de centos, te pareces muchísimo, bueno, non sei quen é xa. Pois, miña xentiña, nada porque xa son as 9:07. Unha cousa, antes de marchar, moi importante, domingo que ven non vou estar aquí con vos. Vamos a coller unha semana de relax, porque teño un evento e non vou a estar a tempo para estar na casa con vos, nin facer o directo, nin nada. Así que, pa semana non nos vemos, así que sería hasta o día 22. O día 15 non estaremos operativos, así que vémonos o día 22 aquí no meu canal. Así que nada, miña querida xentiña, como vos digo sempre, déixame quitar a lesma antes de que marche para que quede tranquila. Saludos a Loló, de Aurora a Aurora, fareino, Aurora, dareille recuerdos. Veña, hasta a seguinte semana, non, hasta a seguinte, hasta o día 22. Veña, deica, coidádevos.